As festas do Monte 2023 se celebrarán do 7 ao 15 de agosto. Con tal motivo, a Asociación Transmiño LGTBIQ+, vén de presentar o segundo plan de prevención de agresións, coa colocación dun punto violeta arcoíris. Un espacio de información e sensibilización en igualdade e diversidade. Levaremos a cabo baixo os obxectivos de implicar a poboación na loita contra a violencia e a prevención na igualdade e na diversidade. Cun programa de actividades que destacan información das ITS, enfermedades de transmisión sexual, das probas rápidas de VIH, SIDA e das hepatitis C a través do fluxo oral. Reparto de material preventivo, intervención en caso de agresións e reparto de pulsera para os menores en caso de perda. Os motivos que nos leva a Asociación Transmiño LGTBIQ+, a montar este punto violeta arcoíris son a afluencia de xente nova, o consumo de alcohol e outras sustancias, así como os 3 casos atendidos o ano pasado. E estaremos na entrada do recinto de festas, na Alameda, ao lado da caseta da Comisión de Festas, do 8 ao 13, a partir das 8:30 do serán.